A Asociación Española contra o Cancro de Ourense recibiu hoxe unha cama articulada, froito da recaudación dose das traballadoras da empresa Megatech, que levaron a cabo no seno da empresa unha actividade solidaria consistente nun bocadillo solidario na súa primeira edición, para recadar fondos coa finalidade de adquirir unha cama articulada para o Banco de Material Ortoprotésico en proxecto de creación. Os 700 euros obtidos farán realidade a compra dunha cama articulada para o programa de cuidados paliativos dos pacientes de cancro en fase terminal, para unha mellor calidade de vida do paciente e para facilitar os cuidados do cuidador principal no seu fogar. Tú ya eres.